O polígono de Nantes xa está en marcha. Despois de anos de parálise, esta mañá tivo lugar o acto de recepción do parque. Deste xeito, o Concello pasa a ser titular de 40.000 metros cadrados de parcelas urbanizables, máis de 76.000 metros cadrados de zonas verdes, 14.000 metros cadrados de parcelas destinadas a equipamentos municipais de usos públicos e máis de 7.000 metros cadrados para equipamentos urbanos. En total, o parque empresarial abarca unha superficie de 650.000 metros cadrados. Os seus promotores investiron na súa urbanización máis de 16 millóns de euros. O polígono foi construído con cartos 100% privados sen implicación da Administración. No todo ha sido un camino de rosas, pues como de todo ser sabido, en los 10 últimos años la puesta en funcionamiento del parque empresarial ha pasado por situaciones tortuosas, pero la tenacidad, el esfuerzo, el sacrificio, sensatez y sentido común al final ha imperado, y la realidad es que hoy queda operativo y en funcionamiento este sector empresarial tan importante para Sanxenxo. Lo de hoy es un sueño que duró 16 años. O alcalde de Sanxenxo cualificou de histórica esta xornada na que se materializou a recepción do parque. Para Telmo Martín, o polígono de Nantes permitirá impulsar unha nova actividade no municipio. Estamos encantados de que aquí vivamos do turismo e que sea o noso motor. De feito, temos que seguir vivindo do turismo e estamos facendo actividades e traballo para que así sexa. Pero é moi importante que teñamos unha segunda actividade que dé moitas oportunidades. E, por tanto, coa posta en marcha deste parque, eso vai a suceder. Sabemos que non vai a ser de hoxe para mañán, pero vai a suceder. O rexedor entende que do desenvolvemento empresarial do propio parque dependerá o futuro de moitos veciños do concello e da contorna, como persoas desempregadas ou mozos que busquen por vez primeira un emprego. Primeiro, nos parados de Sanxenxo, porque os parados de Sanxenxo necesitan tamén unha oportunidade. E pensamos neso cando traballamos desde o goberno ao principio, así lle fixen saber aos meus compañeiros. Como non, aos xóvenes que están esperando tamén unha oportunidade e que queren formar unha vida e necesitan unha oportunidade. Eu quero que a teñen aquí en Sanxenxo, non aquilo de que se van a outro sitio porque aquí non hai emprego. Calcúlase que o polígono de Nantes poderá dar emprego a 4.000 persoas.